Saúdos, como están? O alcalde de Santiago quixo sumarse hoxe o recordo a Adolfo Suárez, que tal e como se acordara en febreiro de 2012, lle dará nome a unha rúa de Compostela. Ángel Currás louvou a figura do primeiro presidente da democracia. Un home de Estado moi xeneroso e moi audaz, e que, paradóxicamente, pois, a súa vida política pois, acabou silenciando o seu nome, ou incluso eu diría que ninguneando en moitos momentos o nome de Adolfo Suárez. O papel que desempeñou foi un papel decisivo na transición, ese papel de concordia, ese papel de consenso, creo que lle debe moito toda España, non? E lle debe moito tamén Galicia. Por tanto, creo que é de xustiza o homenaxe e eu creo que, en certo modo, a rectificación que se vai a facer pois hoxe e mañá con ese recoñecemento de todo o país hacia a figura de Adolfo Suárez. Palabras do alcalde tras manter unha reunión co presidente da Confederación Galega de Persoas con Discapacidade. Ángel Currás e Anxo Queiruga analizaron asuntos como a futura ordenanza de accesibilidade ou as posibilidades de traballo dos membros do colectivo a través de Coregal, e que nos últimos tempos notouse unha enorme baixada nos quilos de papel e cartón recollidos na cidade. Traballar a prol da accesibilidade das persoas con mobilidade reducida e promover a súa autonomía a través do emprego. Son dous obxectivos nos que traballan conxuntamente o Concello e Cogami. O presidente da Confederación foi recibido hoxe no Pazo de Raxoi polo alcalde nunha reunión na que constataron a preocupación das dúas partes pola futura ordenanza de accesibilidade. Esa norma está pendente da lei que se aprobe no Congreso. O Concello debe de ter unha ordenanza municipal e pois que regule o tema da accesibilidade, pois si debe de tela, vale? Un concello como a cidade de Santiago, que é a capital de Galicia e que é referencia en moitos ámbitos, pois en isto tamén ten que selo, non? E non é tela, é tela. Non, quer dicir, temos que traballar para tela, vale? Quer dicir, dicía o alcalde, está a lei de accesibilidade en este momento en debate parlamentario, mañá é pois hai unha exposición e unha intervención dos grupos parlamentarios sobre a mesma e despois queda un desarrollo pois dun decreto para o desenvolvemento desa lei, que é bastante pois generalista, vale? E despois hai que concretala máis nun decreto. Doutra banda, o presidente de Cogami amosou a súa preocupación polo descenso na recollida de papel e cartón que se fai dende a asociación a través de Coregal. Currás comprometeuse a vixiar máis estes contedores por se houbera roubos e que a baixada foi notoria, pasando de 680 toneladas anuais a só 200. Plantexan efectivamente un problema que é de xustiza e que progresivamente pois se está producindo unha perda de recollida de toneladas, de tal maneira que desde fai 5 anos á actualidade pois se pasou de 680 toneladas a pouco máis de 200 toneladas, precisamente por roubo de cartón e papel dos propios contenedores ou incluso do servicio de recollida que eles levan a cabo, non? En 2013, máis de 120 persoas con discapacidade conseguiron un emprego, mentres que 110 incorporáronse ás bolsas de traballo de Cogami. Para Queiruga, a clave non está nos cartos, senón en traballar de xeito transversal, xa que a discapacidade afectalle a moi distintos ámbitos e non só servizos sociais. Despois desta xuntanza, o alcalde tamén foi preguntado pola decisión da Audiencia Provincial de desestimar o recurso que presentou contra a reapertura do chamado caso Carril. Ángel Currás di que a decisión entra dentro do previsible. Entende que debe de continuar a instrución, non entra no fondo da cuestión, e bueno, eu respeto, como sempre, as decisións judiciais, as decisións neste caso da audiencia, e, portanto, o que poida aportar nese sentido pola miña parte, farei no cando comparezca, pero que nese caso estou moi tranquilo. Pois isto era pola mañá e pola tarde o alcalde desprazábase ata a Praza de Vigo para inaugurar o novo parque infantil, fixo acompañado da concelleira de Urbanismo, María Pardo. A actuación custou 125.000 euros. O parque infantil dispón de xogos, un circuito biosaudable, mobiliario e xogos de auga nun estanque situado sobre o aparcamento soterrado. A área de xogos está pensada para facilitar o seu uso por parte de nenos de todas as idades e condicións físicas, incluso polos que teñen mobilidade reducida. O proxecto tamén incluiu melloras de xardinería con novas plantacións vexetais. Como saben, este proxecto desenvolveuse ao mesmo tempo que as obras da Praza de Galicia, onde tamén se mellorou a xardinería e se instalou un novo parque infantil. Esta actuación vai un pouco máis atrasada,
pero o goberno local confía en poder inauguralo a finais desta semana ou principios da que ven. E a que xa está rematada é a primeira fase das obras de mellora do Colexio Monte dos Postes. Confirmou no hoxe a concelleira de Educación, María Castelao, que ven de manter unha reunión ca Federación de Ampas. A edil explicou que o Concello seguirá executando os arranxos máis urxentes nos colexios de Compostela. Trasladando pues, las necesidades por parte de que las necesidades que advierten los padres y las AMPAs de los centros educativos de educación primaria de nuestra ciudad y bueno, pues hombre, lógicamente pues ellos están satisfechos con, sobre todo con el importe económico que este año tiene previsto invertir el ayuntamiento con respecto a otros años y pero bueno, lo que lógicamente espera es que estén terminadas y que por fin pues las demandas de los directores estén cubiertas. E os nenos converteranse no rei dos fogóns grazas ao primeiro concurso Kids Masterchef que organiza a Escola Infantil Kids Garden. Os máis pequenos da casa poderán amosar as súas dotes culinarias neste certame que se celebrará o 5 de abril e que terá tamén a súa parte didáctica. Na iniciativa colaboran, entre outros, o Concello e o Grupo Correo Gallego. Os máis pequenos da casa poderán amosar que tal selles dá iso da cociña que tan de moda está no primeiro concurso Kids Masterchef que organiza a Escola Infantil Kids Garden. O certame dirixido a rapaces de entre 4 e 9 anos celebrarase o 5 de abril nas instalacións da gardería. Ademais do concurso en sí, a xornada contará tamén cunha parte didáctica. A actividade comienza ás 11 da mañana. En ese momento, con todos los participantes en sus puestos de trabajo, Karina les va a enseñar un menú completo. Les va a enseñar un primer plato, un segundo plato y un postre de su propia creación, de manera que los niños van a aprender tres platos nuevos. Y de manera que ya también tenga una parte didáctica el comienzo de la actividad. Os pratos que os nenos preparen para o concurso non necesitarán nin lume nin forno. Haberá dúas categorías, unha para rapaces de 4 a 6 anos e outra para os de 7 a 9 anos. Un xurado será o encargado de valorar as creacións e tamén a limpeza da execución ou a presentación. O Concello colaborará con 2.500 euros que servirán para financiar os mandís e os gorros dos cociñeiros. Tamén colaboran no certame o Grupo Correo Gallego, o Centro Superior de Hostelería de Galicia, Ruta Jacobea Colectividades e o Real Aeroclub. A inscripción xa está aberta e hai un límite de 80 prazas. Os premios serán noites de hotel, tablets e bonos de asistencia para os talleres de inglés da Escola Infantil. En o Viveiro de Empresas da Cámara de Comercio, hoxe presentábase o Programa de Creación e Consolidación de Empresas e Autoemprego. Trátase dunha iniciativa impulsada pola Cámara en colaboración ca Consellería de Traballo e Benestar, a Fundación Incide e o Centro Social Europeo. O acto de inauguración asistiron o presidente da Cámara de Comercio de Santiago, Jesús Asorei, e a directora de proxectos da Fundación Incide, Belén Romero. O curso, que conta con máis de 20 alumnos, está dirixido a emprendedores que queiran coñecer a viabilidade da súa idea de negocio e a empresarios que queiran facer rendibles as súas empresas. O programa, que se impartirá ata 23 de maio, nace ca finalidade de mellorar a xestión empresarial da pequena e mediana empresa, desenvolver iniciativas dirixidas ao autoemprego e creación de empresas e adaptar as PEMES aos novos mercados. Ademais, os alumnos poderanse acoller á Rede Empresa, unha rede creada para fomentar contactos entre empresas de sectores comuns ou complementarios para que compartan problemas e solucións. E falamos xa tamén do curso Xerardo Fernández Albor, que organiza o Foro Galicia Milenio e que nesta cuarta edición vai analizar os alicerces de Europa. As conferencias arrancaron o pasado venres na Facultade de Filosofía e prolongaránse ata o 4 de abril. Os alicerces de Europa, filosofía grega, dereito romano e cristianismo é o título desta cuarta edición do curso Fernández Albor que inauguraron o propio expresidente da Xunta, o presidente do Foro Galicia Milenio, Marcelino Agís, e a profesora da Universidade de Santiago, María José Martín Velasco. O obxectivo desta iniciativa é pensar Europa dende unha perspectiva diferente, que entronca cas súas raíces históricas, culturais e filosóficas. As seguintes citas do curso serán o venres 28 de marzo cunha conferencia a cargo da profesora da USC Milagro Sotero e o 4 de abril cunha mesa redonda
na que participarán Eduardo López Pereira, profesor da Universidade da Coruña, Francisco Buide del Real, da Universidade Pontificia de Salamanca, e Agustín Dosil, profesor da Universidade de Santiago. En Páxina Cultural achegamos esa nova proposta de Teatro do Noroeste que estará na Zona C nos vindeiros días. Trátase de Amanma, un espectáculo unipersoal de Lino Braxe protagonizado por Luma Gómez. A montaxe poderase ver ao longo de 10 días a partir do mércores. A Zona C acolle a partir do mércores 26 a estrea absoluta da última obra de Lino Braxe. A Mamma, dirixida por Eduardo Alonso, está protagonizada por Luma Gómez, que volve a poñerse á fronte dunha peza da compañía Teatro do Noroeste. A montaxe conta a historia dunha muller cunha forte ideoloxía comunista que critica a perda de moitos valores. O deterioro de moitos valores. Eu creo que, independentemente do que os acabo de confesar, eu creo que ela ten moita razón en moitas cousas e que é moi sabia en moitos razonamentos. E que creo que pode conquistar moitísimo o público porque ten unha cercanía moi grande sobre cousas que suceden. Serán un total de 10 funcións de mércores a domingo entre o día 26 e o 6 de abril en horario de 8:30 da tarde, excepto os domingos, que se adiantan a hora. As entradas custan 8 euros, 6 euros os xoves, que o día do espectador están a venda tanto no principal como na Zona C. A obra do ciclo Teatro e Danza forma parte do Bono de Teatro Galego. E xa seguimos falando da exposición Auga 12 que acolle o Museo Centro Gaiás dendo pasado venres, que a mostra está a ser todo un éxito, tanto que en só 2 días conseguiu atraer a máis de 3.000 persoas á Cidade da Cultura. Cúmprense así as expectativas dunha exposición moi ambiciosa que reúne 700 pezas chegadas de 140 institucións de todo o mundo. Presentábase como unha exposición moi ambiciosa e parece que Auga 12 vai cumprir as expectativas. En só 2 días, 3.000 persoas achegáronse ata o Museo Centro Gaiás para contemplar a mostra inaugurada o venres polo Príncipe Felipe. Só onte contabilizáronse uns 2.000 visitantes. Auga 12 rende homenaxe a un elemento que forma parte da esencia de Galicia. Estamos nunha parte, nun recuncho da Península Ibérica, onde chove, onde a riqueza termal, a riqueza das augas minerais é importantísimo e temos que poñelo en valor. Entón, é importante que mostremos o noso patrimonio cultural e natural e tamén mostrar o patrimonio, a cultura, pois doutras zonas máis afastadas de nós, onde tanto a presencia da auga como a súa ausencia determinan pois, as súas manifestacións artísticas. A exposición divídese en 4 apartados, un por cada andar do museo. Na planta menos un reúnense as pezas relacionadas coas termas e a radiestesia, baixo o título Auga Agachada. No primeiro andar co epígrafe Auga na Terra, xuntáronse as obras máis relacionadas coa paisaxe natural. E no segundo, no apartado Home e Auga, faise un percorrido pola relación que o home tivo con ese elemento a través de construccións como pontes ou acueductos. Por último, a sección Mirando o Ceo recolle obras vinculadas con fenómenos atmosféricos e tamén coas deidades relacionadas coa auga. Auga 12, que se poderá visitar ata o 14 de setembro, é a terceira gran exposición da Cidade da Cultura tras Galaequia Pétrea e Orinoco. A mostra foi posible grazas á colaboración de importantes institucións públicas e galerías como o MoMA de Nova York, o Museo d'Orsay, o Rainha Sofía ou o Museo Thyssen-Bornemisza. Tempo xa para repasar a nosa axenda cultural. Imos ver tamén que nos depara o tempo. Contánolo Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo.
Galicia quedará mañá baixo influencia dunha borrasca cunha fronte fría asociada, así os ceos estarán anubrados con chuvias máis frecuentes e intensas a partir do mediodía. Os ventos serán moderados do oeste-noroeste e as temperaturas baixarán. No mércores os ceos alternarán nubes e claros con chubascos frecuentes no terzo norte. As temperaturas mínimas baixarán, pero as máximas manteránse sen cambios. Os ventos soprarán moderados do norte. No xoves, unha borrasca deixará nos ceos parcialmente cubertos con algún chubasco pola tarde na franxa atlántica. As temperaturas manteránse sen cambios e os ventos soprarán do sur, moderados no litoral atlántico e frouxos no resto. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chuvias débiles e ventos moderados que serán do oeste pola mañá e do noroeste pola tarde. As temperaturas baixarán lixeiramente. A mínima será de 8 graus e a máxima quedará en 12. Pro mércores agárdanse ceos con intervalos anubrados e chubascos débiles durante toda a xornada. Os ventos serán frouxos de dirección variable. As temperaturas máximas manteránse sen cambios, pero as mínimas baixarán. Os xoves os ceos estarán anubrados con chubascos pola tarde. Os ventos serán frouxos do sudoeste pola mañá e moderados do sur pola tarde. As temperaturas baixarán lixeiramente. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois isto foi todo, non se movan, que regresamos nun minuto co Pregunteiro.